La política en tiempo real, sin ediciones. ¿Quieres saber lo que realmente se dijo? Dale al botón de suscribirse. Esta proposición non de lei ten un obxectivo moi claro e é deixarse en efecto un proxecto do Goberno de ampliación da A52 entre o Porriño e Vigo que terá un custo moi elevado non só en termos económicos, sino tamén de impacto en toda a zona, nos concellos do Porriño, de Mos e de Vigo. E por que queremos deixarse en efecto ese proxecto? Pois porque entendemos, e creo que é fácil constatar, que hai alternativas mellores, moito máis fáciles, máis rápidas e máis baratas para resolver a mobilidade de maneira adecuada entre o Porriño e Vigo. E é verdade que hai que resolvela, porque reparemos que hoxe a maior parte desa mobilidade por estrada entre o Porriño e Vigo prodúcese pola A55. A A55 é probablemente a autovía máis perigosa do Estado español, unha autovía cun trazado sinuoso, cunha pendente moi elevada, rodeada de casas, até o extremo de que se producen frecuentes accidentes, incidentes e incluso falecementos, de forma que, contra o que pode resultar bastante chocante, esta autovía ten tramos limitados a 60 km por hora, precisamente por a súa perigosidade, e nin iso resolve eficazmente este problema. Pero vexamos que paralela á A55 vai a AP9, e a diferenza de tráfico é de 1 a 10, alrededor de 60.000 vehículos pola A55 e alrededor de 6.000 vehículos pola AP9. E cal é a razón desta diferenza? A A55 é unha autovía gratuita e a AP9 é unha estrada de pagamento con unhas tarifas, como sabemos, moi elevadas, que hoxe, ademais, nese tramo teñen importantes bonificacións grazas ao esforzo do BNG, pero que nós queremos que sexa gratuita. E por iso formulamos unha proposta que é moi clara. En vez de gastar centos de millóns de euros nunha infraestructura que vai afectar a distintos núcleos de poboación do Concello do Porriño, do Concello de Mos e do Concello de Vigo, que vai ter un custo elevado porque ademais implica un túnel de varios kilómetros, un viaducto polo medio das vivendas, o que queremos é que se retire este proxecto e se libere de peaxe a AP9, insisto, paralela, por tanto, que faría desnecesaria a construción desa A52, desa prolongación da A52, e que se melloren os accesos e as conexións da A52 e da A55 coa AP9 e ao mesmo tempo tamén que se aproveiten parte deses recursos, porque tampouco serían necesarios todos, para mellorar a seguranza viaria na A55. Esta é, en síntese, a nosa proposición non de lei, como digo, creo que é moi clara e concorda, ademais, creo que co sentir maioritario da poboación destes tres concellos, que ademais se ven manifestando en contra deste proxecto. Non ten sentido duplicar unha infraestructura, como digo, con un impacto territorial, social e ambiental moi forte en parroquias como Sanguiñeda, Petelos e Tameiga de Mos, en Membrive, en Vigo, en todo o municipio do Porriño, cando se pode optar por unha solución máis barata e do punto de vista da mobilidade moitísimo máis sustentável e eficaz que liberar de peaxe ese tramo da AP9 entre Vigo e o Porriño e executar unha conexión en boas condicións directa entre a A52 e a AP9 e ao mesmo tempo tamén mellorar a 55. Por tanto, pedimos que sexa apoiada esta proposición non de lei que, como digo, combina aforro de recursos públicos con criterio de sustentabilidade, cunha mellora da mobilidade importante nesa zona e tamén hai que dicilo coa tranquilidade de todos os veciños e veciñas das parroquias
afectadas. Moitísimo obrigado. La política necesita transparencia y tú puedes ser parte de este cambio. Este proyecto ciudadano existe gracias al esfuerzo compartido de personas que buscan un diálogo abierto y honesto. Si lo que viste te parece importante, comparte nuestros videos, suscríbete y únete a nuestra comunidad. Queremos que cada voz cuente y que cada error se corrija. Si encuentras algo que mejorar, dínoslo. Juntos podemos hacer que la política sea más justa y accesible para todos. El cambio comienza contigo. ¿Te unes?